auga, gomina, quita esmalte con acetona e un rotulador permanente. O primeiro que temos que facer é borrarlle as letras á bolsa. Para iso, collemos un pouco de acetona e imos borrando. Vedes, quedaría así. Agora, con rotulador permanente, imos debuxar un boneco de neve. Quedaría así. Agora, poñemos unha pouca gomina e auga. E engadimos o algodón. Echamos a bolsa e agora iríamos colocando o algodón no sitio hasta facer a forma. E listo, quedaría o noso boneco de neve.